Era unha bella demanda e, por fin, este curso no cole de Seixalbo estreaban biblioteca. A parte do espazo, que é evidente, pois claro, eso permítenos facer moitísimas máis actividades, podemos integrar a radio escolar, temos a cabina para a radio escolar, e todo relacionado con polos creativos, pois tamén parecenos boa idea integralo na biblioteca, é dicir, todo de tecnoloxía, vale, o cortador a láser, a impresora 3D, todo isto que están enviando os centros, pois agora podémolo ter integrado na biblioteca, entón é un espazo onde se poden levar a cabo un montón de aprendizaxes, aparte das que soen facerse na biblioteca relacionadas coa lectura. O certo é que o espazo agora invita a pasar tempo nel. Nenos e nenas están encantados co resultado final, por eso convídanos a visitalo. Estábano desexando, porque claro, tivo que estar un tempiño pechada, non foi moito, que nos pensábamos que iba a ser máis, porque a parte da obra logo había que colocar todo, claro. Pero bueno, a verdade é que foi bastante rápido, estaban desexando que se abrise, cando puderon vir, pois entraban sorprendidísimos, bueno, a verdade é que foi moi grata ver a reacción dos nenos e como estaban desexando vir, e a resposta deles, bueno, é maravilloso como responden, sí. Está moi chula porque é máis grande, máis espaciosa, ten mellores mesas, ten máis máquinas, máis xogos. Pois cambiou bastante, la verdad. Esta novecita é moi chula. También vale para jugar ahora. Tiene muchos juegos también, la verdad. A verdade é que ten moita diferencia ca antiga. A antiga era moito máis pequena e esta ten moitas máis actividades para facer. Evidentemente, o das novas tecnoloxías capta rapidamente o seu interese. A impresora 3D non deixa de traballar. O das máquinas, como din eles, da 3D, chamalles moitísimo a atención a impresora 3D, a cortadora láser. Nos intentamos pois que vayan coñecendo un poquinho o manexo, porque claro, é moita cousa así xunta, entón hai que pouco a pouco. Cando temos oportunidade veñen aquí, ensinámoslle como se vai facendo. Primeiro temos que facelo nós e van vendo, pero bueno, pouquiño a pouco imos conseguindo que eles vayan facendo na súa medida, eso chamalles moitísimo a atención, pero bueno, cando veñen no recreo, xogos de construcións, xogos magnéticos, xogos con perliñas de facer mosaicos, bueno, gustalle todo, a verdade, disfraces, puxemos disfraces, sobre todo os pequenos, encántalles vir e disfrazarse, bueno, moi ben, a verdade que son moi agradecidos. Mira, isto é unha máquina 3D que funciona co calor, cun casete ali atrás de plástico que derrite e fai figuriñas co calor. Entonces podemos facer figuras e nós fixemos aquí unhas panderetas para as letras galegas do 2025. E xusto panderetas porque se lle dedican as cantareiras e as pandereteiras. Tú só aquí nesta pantalliña teslle que dar, axustar e mandarlle á máquina que faga as cousas que tú queres. Diseñas e lle mandas. O lugar permítelles tamén atreverse con proxectos máis complexos. Primeiro programamos unha placa que tiña información para que cando tiraran o satélite pois collera a unidade, a altura, a temperatura e etc. Pero non hai que esquecer onde estamos, a biblioteca. O espazo conserva ese significado. O clube de lectura é unha actividade que pode ser gratis ao cole, que unha vez ao mes, un mércores, que escollese un libro entre os do clube de lectura e lese. E despois falase do libro. Porque os libros seguen sendo unha extraordinaria compañía e unha fonte de inspiración para outras moitas actividades. Ler e facer actividades moi chulas. O mural de Rosa Parks, por exemplo, eu fixen unha parque que desbuxei o autobús e pintei no eu. Pois iso, que se nos dan escoller, quedámonos nesta fermosa biblioteca un ratiño máis. Era de Uricoño.